Manuel Tomás Abal, poxador da Cofradía de Ribeira e únome á tripulación Pesca de Rías. O traballo consiste primeiramente en recepcionar o produto, unha vez que xa o temos con nós, clasificámoslo, pesámoslo, poñémolo nunha exposición, nunha sala de exposición e ca mesma poxamos. Na lonxa de Ribeira, a especie máis vendida é o lirio, pero como pesca artesanal, a sardiña e o xurel son as dúas especies máis vendidas. A sardiña con 4,5 millóns de kilos e o xurel con 1,5 millóns. Na actualidade, na lonxa de Ribeira, contamos con algo máis de 200 compradores que se compoñen entre mayoristas e minoristas, dos cuales mayoristas son exportadores e algúns minoristas son venta ambulante, plazas ou peixerías. Cando chega o produto, recepcionámoslo, empezamos a clasificalo e a etiquetalo. Unha vez realizado o pesaxe do produto, do peixe ou do marisco, poñémolle a súa etiqueta identificativa do mesmo. Vale, nesta etiqueta podedes apreciar como primeiramente pon o nome da lonxa, onde é poxada, segundo a zona de captura, que tamén é moi importante, a especie, os kilos, o nome do barco, a fecha de captura e abaixo pon o selo de Pesca de Rías. Pois hoxe temos aquí un vermeiro, unha pouca ameixa rubia, unha pouquiña babosa, normalmente temos navalla, ou grizo, a ameixa xaponesa e a ameixa fina. A subasta das 3 da tarde, que é a que vou a reiniciar dentro de pouco, é unha subasta que se fai de forma electrónica. Para nós, a marca de Pesca de Rías significa que o noso peixe, que o noso produto é un produto de calidade, pescado nas nosas costas cunha frescura máxima e, sobre todo, que é pescado coidando sempre o medio ambiente. Temos sempre que buscar a maneira de comer peixe ou marisco local. Dadevos de conta que nós temos uns controles sanitarios moito máis grandes que outras zonas, vamos a dicir, outros países. E date de conta que hoxe en día, nas vosas pescaderías máis cercanas, podes pedir o peixe completamente limpo, non tedes que chegar á casa e limpalo, xa vos ven limpo. Así que aproveitad a comer peixe á plancha, cocido, en caldeirada, ao forno, de calquera maneira, comede peixe.